Ola, hoxe seguimos cos tutoriais de Sabías que? Sabías que en galego aforramos palabras? Hoxe imos ver como o facemos. Sabías que? En galego aforramos palabras e isto pasa porque temos unha morea de contraccións que converten dúas palabras nunha soa. Os artigos e preposicións acostuman a xuntarse e pasan a ser no canto de dúas unha palabra. Por exemplo, en español, fui con la madre de la tía al médico. Esta oración ten 9 palabras. Nembargantes en galego, diríamos fun coa nai da tía ao médico. E temos 7 palabras, 2 menos que en español. Ademais, sabías que escribindo os telegramas en galego tamén se aforran cartos? Porque cando se enviaba un telegrama pagábase por letra e, polo tanto, como podes ver no exemplo, aforras uns cartiños, unha letra igual a 1 euro, por exemplo. En español, a mesma oración de antes, fui con la madre de la tía al médico, ao ter 9 palabras pagarías 9 euros. Pola contra, en galego, esa mesma oración, fun coa nai da tía ao médico, ao ter 7 palabras pagarías 7 euros, é dicir, que aforramos 2 euros de escribir o telegrama en español ou en galego. E agora tócache. Acabamos de falar dos telegramas, mais sabes que é un telegrama? A día de hoxe úsanse aínda? Podes deixarme as respostas abaixo nos comentarios. Sabías que? Podes atoparme como @profiaracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na páxina web profiaracelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.